Os numerosos roubos rexistrados nas últimas semanas nos comercios de Ribeira son froito da presenza de determinados delincuentes habituais que se atopaban en liberdade. Así o entende o alcalde de Ribeira, que fai un chamamento á tranquilidade en contra da alarma social xerada a raíz destes episodios. Cos datos na man, Manuel Ruiz apunta a reducción dos índices de criminalidade no último ano. Como ano pasado, a 31 de outubro, había 41 sucesos en comercios, este ano, a esa data, pois había 24, con unha reducción do 40%, pero en domicilios había unha reducción de cerca do 59%. Que quer dicir eso? Pois iso quer dicir que os niveles de delincuencia están moi por debaixo de calquer outro lugar. Que ocorre? Que a opinión pública, cando nunha mesma semana pode ter máis de un caso, pois se alarma. Aínda así, dende o Concello, reforzarán a presenza policial nas zonas onde se concentran os comercios. Para evitar os roubos, tamén aconsellan incrementar as medidas de protección nos propios locais para disuadir os ladróns. O que estamos tentando por parte da Policía Local é incrementar os medios humanos e incrementar a presencia en esas zonas onde hai máis comercios, pero temos que pensar que estamos falando de un concello que ten que distribuirse por todas as parroquias e por todos os bienes municipales. E o mesmo podería decir da Policía Nacional, é dicir, estar en todos os lugares. Ao mesmo tempo é imposible. E, polo tanto, a Policía ten que incrementar o que é as súas rondas, o Concello vai a incrementar o que é o seu personal, pero eu tamén lle diría que os propietarios os que teñen tamén que incrementar sempre as súas medidas de autoprotección. Manuel Ruiz apela á colaboración cidadá e á confianza nas forzas de seguridade, tal e como amosa o alto índice de resolución de casos con numerosas detencións relacionadas cos últimos roubos.